igual o seu propio ordenador non necesariamente, pero sí acceso a un ordenador común na casa ou algo así. Porque cada vez lles van a pedir máis as habilidades que se adquiren cando usas un ordenador. Entón, se empezan de moi cativos, cando cheguen a pedir traballo, pois terán máis tempo de experiencia en isto. Porque senón te podes atopar con chavales que chegan á universidade e non saben adxuntar un arquivo en correo electrónico, que non saben utilizar Google Drive, este tipo de historias. Entón van a ser dificilmente empleables. Dito isto, que temos que facer? Que non utilicen un ordenador que este na súa habitación. Ao principio hai que estar ao seu lado, poñelo nun espazo común da casa, na sala, nun estudio no que traballemos os demais, e non para espialos, senón para que saiban que estamos ao seu carón, por se necesitan calquera cousa, por se teñen calquera dúda. Os filtros de contido, os controles parentais non sirven de nada, dan unha falsa sensación de seguridade. E ademais, inda que ti os actives, cando o teu fillo ou a tua filla vayan a utilizar un ordenador que está en outro sitio, igual non teñen estes filtros. Entón, é sempre mellor decirlles, acompañarlos na adquisición destes coñecementos.